E Luís foi ese alcalde que tendeu a man, que escoita, que dialoga. E nestos 2 anos e 3 meses demostrouse que había outra Ribeira posible, que se podía investir os recursos públicos desde a honestidade. E vemos obras e avances que se fixeron neste concello. Só temos que saír aí fora para ver como se estaba transformando Ribeira, poñendo as persoas no centro, facendo desde a honestidade, desde a humildade e sabendo que gobernar non é ocupar unha alcaldía, sino que é camiñar da man cos veciños e as veciñas, escoitar, dialogar, ter disposición para defender a xente. E Luís foi ese alcalde que tendeu a man, que escoita, que dialoga. Por eso estivo cada día acompañando os veciños e veciñas que reclaman sanidade pública, poñerlle fin aos recortes do Partido Popular na educación, na sanidade, que o único que fan é deteriorar o de todos.